Power, Sí, non? home, sí. Que tal vai o negocio? Bueno, sempre preguntas polo mismo. Nunca preguntas como van as contas, se me vai falta que me inyectes ou Pero algo na vamos a ver conta. como vai máis un negocio como o teu. Ti Gallo- ti eres un floreiro. No, son florista, galloso. No, no. Coidado, coidado. Ella de preguntar logo Siempre co floreiro, co Anxo, floreiro. Floreiro onde polas flores, que os petas ali e polas flores encima. Non son floreiro ningún, que eu non me espeta nada encima. Temos Coidado. Anxo Guerra está esta noite aquí. Ella de preguntar. Punto. Ele un técnico na materia, un experto, un erudito na lingua. E voulle Cada preguntar un é o que si se floreiro é considera. correcto ou non. E se é correcto, ti és floreiro. Bueno, a mí non me importa. Mira, eu mentras cobre, a mí dame igual. Chamo que queiras, galloso. Chámame outras cosas peores e dame igual tamén. Anxo Guerra, moi boas noites. Moi profe. boa noite, moi boa noite. Que tal estamos? Pro, vaya alumnado tes por aquí hoxe, Moi ben, moi ben. Mira unha cousa, antes estábamos discutindo aquí, temos un problema entre Cookie e fundamentalmente eu. A ver, El conteme, ten conteme. unha floristería. Sí, Vale. E entón eu leí un día que o que vende flores é un floreiro, que tamén ten acepción de xarrón onde se colocan obxeto. Obxeto onde se coloca floreiro. e el, Pero el di que non. el di que é florista. Pois teñen razón os dous, e voulle dicir por qué. Mira, Aguanta aí. o dicionario Aguanta da o Real erudito. Academia, que se Cheira consulta moi ben queimado, en liña, di eso, di que o que vende flores é florista e o vaso onde se poñen floreiro. Pero hai outros dicionarios, como o Estravís ou o Irindo, que din que floreiro tamén é o que vende flores, como o que vende zapatos e zapateiros. E se imos ao portugués, ali verá que floreiro é o que vende flores e o vaso onde que se poñen é a floreira. Ala. Así que Agora hai para vanme todos. chamar a floreira todos na parroquia, galloso, xa verás. Vaya cachondeo, ti mirá que lío. No, grazas, Sancho, porque ademais de floreiro sabemos que tamén pode ser floreira. Bueno, Vale, é moi ben. portugués. Estupendo. A mí verme pinta de portugués. Ui, sí. Que lle teño cariño aos portugueses que vou comprar ali moitas toallas. Bueno, xa Pero non nos pelexedes máis, home. Sino Bierzo, si ti Pois cuida. quedamos con este florista lío ou una, pero como floreiro. van chamar agora floreira, Bueno, xa verás bueno. cachondeo. Pero se é o vaso onde se poñen, non é a persoa. Sino, bueno. Sino Bierzo temos seguidores, non pensaste en Portugal, Cuidadinho. E unha cousa, que está esta noite aquí o embaixador de Galicia en Portugal. Manolo Bello. Bueno, don Manuel Bello. Non pasa nada. De Fornelos de Montes, que é o embaixador de Galicia alá en Portugal. E sempre nos honra que a súa presencia. De cando en vez, cando lle apetece, suba a ver luar. Bueno, vamos alá, un saúdo para Fornelos de Montes. Oi, Anxo Guerra, creo que vamos disfrutar de un momento importante os luareiros e Galicia en xeral. Negra Sombra é unha das grandes pezas. Desde logo. Bueno, e nos levamos anos dicindo, na voz de este rapaz, de Francisco, esa voz do Mediterráneo, ¿no? Esa voz magnífica. Dice, Negra Sombra tiña que soar, a ver, como se pode xuntar ese Atlántico e ese Mediterráneo, esa Rosalía e esa voz. E vámonos comprobar agora, Moi ben, moi ben. Un aplauso grande para Francisco. Que grande. Canción é unha preciosidade. Francisco ten unha magnífica voz. E a veces dice, bueno, pues hai que sumar e isto ten que... Bueno, falta eso que dixo a él. Dicir, cando as cousas se fan de corazón e de cariño e con sentimento, sae o que sae. Moi ben, moi ben. Moi ben. Bueno, pois atención, porque estamos nunha noite de auténtico luxo, Anxo, Trixa. Porque hoxe... Hola, querida Laura. Hola, boas noites. Cando falo de luxo, falo de ti e falo dos recanteiros. Que Ai, tengo medo de gracias. Pero atención, porque hoy Antonio, Gonzalo e Fernando, que son tres recanteiros das mellores voces, pasaron moitas por aquí, pero eles son tres artistas con unhas voces prodixiosas. Atención, porque creo que é a primeira vez na historia que Nessun Dorma, unha das áreas máis fantásticas e preciosas do mundo da ópera, vai ser interpretada polos tres. A primeira vez que se fai en galego. É dicir, italiano-galego. É a primeira vez, É verdad, é a primeira. Bueno, pois non o perdan porque son desas pezas aquí no ensayo. Caramba, Puxéronos a todos o... Puxéronos a todos, de verdade, que moi emocionados. Eu agradezolle moito, señor director, que hoxe me poña de alumnos a 4 cantantes, porque a mí me gusta moito a música, pero eu canto como un carro vello cargado de esterco. Bueno, non canta nacha ninguén. Así que moitas grazas por me poñer, pois así afínase mo oído. E ademais que 4 cantantes, Que porque lembrolle que todos eles son gañadores. Son gañadores, son gañadores. Temos un universo unha honra estelar para a esta clase, noite de recantos. Unha honra para a De clase. que vai a clase, profe? Pois a clase hoxe imos falar de parellas de palabras
que nos poden dar algunha dúbida. Podemos empezar pola mesma palabra do noso país. Galicia, Galiza, cal debemos dicir? Xa Esther Esteves, non sei, digo xo eu, xa o explicou, que as dúas son correctas. Podemos utilizar calquera delas. Agora, os organismos oficiais, po seu nome, utilizan Galicia. Isto é a Televisión de Galicia, a Xunta de Galicia, pero a min gustame máis Galiza, será polo sempre en Galiza de Castelao. E temos un terceiro con TZ, Galicia, pero ese non é o noso. Esa é unha rexión que é unha parte de Polonia e outra parte dese país que tan malo está pasando porque están caendo bombas de Ucraína. Pero temos aí unha parte chamada así Galicia. Galicia. E foi reino tamén, como a nós. Aí hai unha anécdota moi famosa na televisión de Galicia, donde hubo que mandar un día un sinal de un partido de fútbol internacional e nos conectadores, digamos, conta a Xavier Alcalá internacionais. Claro, Xavier ten que saber. Entón hai que enviarlle o sinal a Galicia e aquí non chegaba nada e estaba chegando a de Polonia. Estaba chegando a de Polonia. Por son as terras do que foi o Pablo... Cracovia, na parte de Polonia. Do Papa anterior. Bueno, anterior. Bueno, a ver, estábamos en parellas de palabras. Pois vamos con parellas de palabras. Temos ás veces dúas palabras, unha que é moi parecida ao castelán ou igual e outra que é así máis diferente, máis enxebre, e moitas veces as dúas son iguais e outras veces non. Por exemplo, a vostede, señor director, cal lle gusta máis? Labios ou beizos? A mí gustame beizos. Porque me soa máis galega. Xustamente, pois, ser son as dúas. Porque son correctas. Son as dúas correctas. Entón, nestes casos, cal utilizamos? Pois utilizamos a que nos guste máis a nós. Ou, se temos dúbidas e non temos o dicionario ou o móvil diante, pois utilizamos a máis enxebre e así seguro que sempre atinamos. Por exemplo, a Trixa, que lle gustaría máis? Bagua ou lágrima? Pois a min gustame bagua, porque bagua e volvoreta son as miñas palabras favoritas. Que ben. Sí? Sí. Mira, ti, bagua, volvoreta. Mira o que tes aí detrás. Choro moito, son moi chorona. Trixa, mira o que tes aí detrás. Puxeron a palla unha volvoretiña. por ti. Moi ben, pois entón imos hoxe coa clase. Hoxe vai ser un pouquiño diferente. Eu vamosles propoñer 4 palabras e desas 4 están en parellas. E nunha parella hai unha que non é galega. E na outra parella son as dúas. Entón, agora que nos poñan xa a primeira, que yo vamos empezar por Laura. Sempre me gusta empezar por Laura, que é unha alumna moi antiga aquí. O sea, vergoña, vergonza. Entón, mire, Laura, temos vergoña, vergonza, soidade, soledade. Vostede só me ten que decir cal lle parece que é a columna, a fila que ten unha que non é galega. Será na de riba ou na de baixo? A parella perfecta. Eu creo que a que non é a de arriba. Que non é a de arriba, parecelle que vergonza... Vergonza... Pois hoxe falando con meu neto, el tamén lle parecía o mesmo, pero non. Vaya por Dios, eu non dou unha últimamente. Resulta que, mire... Iso quere dicir que vergonza e vergoña valen. Valen as dúas. O dicionario da academia que recollemos, ainda que vostede e a min nos gustan máis vergoña, pero mire, pense abaixo, soledade. Se solo dicimos só... Soledad, decimos soidade. Lembra aquelo de campanas de Bastavales, cando vos oio tocar morrome de soidade. De quen é? Rosalía de Castro. Seguimos con Rosalía esta noite. Así que a incorrecta sería soledade. E vergoña, vergonza, as dúas. Podes utilizar en galego indistintamente. Exactamente. A mí tamén me gusta máis vergoña e os adxetivos tamén existen os dous, vergonzoso ou vergoñento. E hai un conto curioso que me contou a min o Paco do Barrio, Paco do Guerra, que seica, a vergoña e a néboa eran irmás xemelgas, que se levaban moi ben entre as dúas, andaban sempre xuntas, pero cando se fixeron mozas decidiron ir velo mundo, entón dixeron, se nos perdemos unha da outra, como nos hemos coñecer. E dixo a néboa, é moi doado, mira, eu, cando é verán, estou nos sitios baixos, e cando é inverno, ando polos sitios altos. E dixo a vergoña, pois a min se me perdes unha vez xa non me atopes, porque a min, aquel que me perde unha vez xa non me atopa na vida. Que razón levaba. Así que non perdamos a vergoña por algo, sen vergoña é un insulto. Vergoña, está moi ben, moi ben. Ben, pois agora imos con outras palabriñas. Outra parella. E xa que está Antonio ao lado de Laura, pois continuamos con Antonio. A ver, eu penso que van ser doadas, a ver que nos propoñen aquí nesta segunda. Aprender, verdad? A ver, mire, folgazanería e nugalla
e orgullo é fachenda. Onde poñería vostede que hai unha incorrecta? En riba ou en baixo? A mí parece complicado. Está ben. É complicada esta, Claro, sen ter o diría- dicionario a man faise difícil, verdad? Eu diría que abaixo, Abaixo. Orgullo non me acaba de sonar. Orgullo non lle soa moi ben. No, Pois non sei por qué. A verdade é que é de riba. É de arriba? É a de arriba. Tamén ando ao revés? Sí, é a de arriba. Isto non. Onde hai unha incorrecta, e dicimos porque, mire, o orgullo e fachenda son as dúas galegas. Os galegos, cando andamos polo mundo, temos fama de ser xente humilde, pero andar polo mundo collemos o orgullo e a fachenda da nosa terra. E cantos que aquí non senten a terra, saen para fora, entón, E ali senten, sí. Ali sí se Isto sente a acontece terra, o moitas orgullo, a veces, sí. fachenda do noso. O sea, que orgullo e fachenda está ben. Está ben. E no de arriba é que ten un pouquiño de trampa porque hai poñer as cousas difíciles para que non me acerten todas a primeira. senón, a ver que vai ser Porque realmente folgazán si ven no dicionario, pero non ven folgazanería. Ai, amigos, ai, caramba, aí pillaste. Claro, e por iso é. Claro, folgazán, E mire, pero dixen, como que folgazán? Folgazán é galego. Que é galego, sí, sí. Pero non folgazanería, aí teríamos que decir nugalla ou outra. E tamén os galegos cando íamos polo mundo tiñamos fama de traballadores. E como o dicionario, a lingua sempre reflite o noso pensamento, mire, eu creo que para traballador no dicionario só hai un sinónimo, non me acordo cal é, pero para nugallán creo que hai 19. Por qué? Porque están mal vistos os que son nugalláns, folgazáns, galváns, nugallaos, preguiceiros, preguizosos, e así podemos seguir con moitos. Si sigo de preguiceiro, si, moito. Preguiceiro claro. si que non é que utilizo moita Pero- vez. Pero non galla, mira, aquí non... Nesto de traballar, Folgazán, sí. lembro Pero o folgazanería. conto da señora Antonia. A señora Antonia dixeronlle un día: o teu irmão Manolo está operado dunha hernia. E dixo ela: o Manolo operado dunha hernia, o Manolo herniado, que é o máximo esforzo que fixo na vida, me parece que foi sentarse a ver chover e ainda lle daba o sono. Non se pode ser folgazán. A ver, outra parella, profe. Pois agora poderíamos aí que Gonzalo, que está aquí adiante, a ver que palabriñas lle tocan. A ver, Gonzalo, como é profe, igual, acerta. Esta eu penso que esta vai atinar. Tristura, tristeza, ceoso, celoso. Pois a de abaixo, ya que está A da mal. baixo. Di vostede que a da baixo, ceoso, celoso. Hai que así acertado. E ten razón, justamente. Ceoso non existe. O de ceoso no, verdad? Ceoso Soa normal. son a cea, a cea. Tristura e tristeza temos as dúas porque hai moitas. Seguro que no telexornal que houve antes de nós apareceron moitas tristuras e tristezas. Sí, seguramente. Pero celoso e celo é a palabra galega, non ceoso. Pero aquí tamén, volvendo a algo parecido das flores de antes, hai outra palabra que non trae o dicionario da Real Academia, pero que traen outros dicionarios e que tamén a mí me encanta, que é ciúmes. Ciúmes en lugar de celos. Ou ciumento para unha persoa que ten moitos celos. Ya que lembrame outro caso, lembrame o señor José. O señor José tiña determinantemente prohibido á muller que dese cartos aos santos nas igrexas. Porque decía: sonche caprichudos e ciumentos entre eles que nin te imaginas. Chegas ti, darlle, por exemplo, unhas cadelas ao San Roque para que che vele polos animais, e está enfrente Santa Bárbara, mira para ti, e cando non lle deches nada, e cando ven unha tornada, caiche un raio na cabeza. Dicía el, son peores que nenos pequenos. E dixenlle un día, e logo, señor José, se eu lle dou, por exemplo, a Nosa Señora, que é a nai de todos, e ademais é a xefa de todos os santos, e dixo, pior ainda, célaches o fillo, porque agora ten 12 apóstolos canda el, que deixaron as súas casas e ten que mantelos, darlles comida e cama, e necesita moitos máis cartos. E rematou a muller dicir, mira, non lle fagas caso a este meu home, non lle fagas caso que che eche un xudas, eche un irexe, ainda non sa castigar Dios. Tal cual. Claro, talmente. Tanto decir. E quédanos Fernando. A Fernando. Quédanos Fernando, Fernando que por ser o último tamén lle vamos poñer unha fácil. Eu creo que a vai acertar. Veña, vamos a ver que nos a ver. poñe. Vamos todos. Alegría, ledicia, Ledicia. envexa, envidia. Envexa, envidia. Ostras, un poquinho difícil para mí, Amañá o meu neto Aldán atinou perfectamente a primeira. Sí, aí. Capciosa. Pense, así cal Queren que ir soa por máis ti. a castelán e non galego. A de Segoviano. abaixo. A de baixo, sí, señor. A de baixo.
E quere dicir que Era esa, un poquinho claro que sí. difícil, Porque que esa é a correcta, queres dicir? esa é a que hai unha incorrecta que é envidia. Aí está, é a incorrecta. Envidia, é dicir, Envidia envexa, non é. chéganos cunha palabra porque somos pouco envexosos e Sí. chéganos con envexa, non Claro. necesitamos. Mentras que para a alegría haxa fartura. Alegría, ledicia, non. Certamente necesitamos moita. Contoume o meu tío Manuel, o avó do Ortiga, que estivo aquí. Xe, hombre, o gran Pois Ortiga. que el sabe moito do ceo porque tivo moitos parentes curas. E dixo que, falando das alegrías, sei que chegou unha vez chegaron os ricos á porta do ceo para entrar. San Pedro viunos a todos e foi avisar a Noso Señor que están aí os ricos, que queren entrar. Saiu Noso Señor e dixo, ai, si, os ricos, si, podedes entrar, algún por un ollo dunha agulliña, pero podedes entrar. Pero antes tedes que ir para a terra un tempo. Señor, para a terra, ala, para que esteades contentos, douvos as alegrías. E aí andan pola terra os ricos cas alegrías. Ves. E pasou un tempo e chegaron os pobres. Outra vez San Pedro, no, señor, que están aí os pobres. Saiu Noso Señor, ai, os pobres, os meus preferidos. Vos entraredes todos pola porta grande. Pero tedes que volver un tempiño á terra. Señor, á terra. Bueno, ala, para que pasedes o tempo, vou vos dar os traballos. Señor, os traballos e nós preferíamos as alegrías. Ai, canto sinto que lle dei todas aos ricos. El xa non había máis que repartir. Claro, non quedaban. Que quedan Se todas as andamos. alegrías por ricos e o que había... Pero volvendo ás alegrías, os galegos, cando estamos moi contentos, e xa escoitei hoxe algo deso por aquí, cando a xente estaba contenta, a miña avó, a mama Carmen, era unha muller desas religiosas, e seria sempre, pero cando tiña toda a familia unida estaba moi contenta, botaba ese berro típico galego, que non teñen os casteláns, porque nas Castillas non se usa iso, non podemos traducilo. Parece que os asturianos din ixuxú, E os vascos e tamén. os vascos se din irrinchi. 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 Sí. E os galegos, como todos saben, decimos aturuxo, A Turuxo. ou aturulo, ou agrúo. Hai o da Gru? Sí. E a Gru. Sí, Iso aprendímolo de Mercedes Peón aquí, non? Ou Ten Fido. Unha canción chamada... Ou grixido, vaya palabras todas que son. que bonito. Pero agora, se o señor Aturuxo. director non lo permite, eu quería facer aquí un mini Atrápame se podes. Vale. É dicir, un concursiño no Sí. que van participar todos e pódense anotar tamén a xefa de estudios e o director. Eu perdo o fixo porque eu a Turuxo fatal. Imos facer un Pero concurso de aturuxos. Se E aturuxara o ben, que estaba mellor Vale. aturuxe de todos leva un positivo. Venga, xa que quen estamos empeza? nunha clase. Si queredes A ver, empezar. Eles. A ver. Nos os últimos. No, a ver, Así vemos como fan que eles son cantantes. A ver, imos Dame deixar, vergonza ir detrás deixar deles. de últimas as mozas, se lle parece ben. Mira, Vale. por falar. Por falar, estuvo ben. A mí dame vergonza. Fernando, a ver como te digo. Hai que saber. Vale. Ben, vale. Sabes o que pasa, Anxo? Que ele é segoviano. É un aturuxo segoviano. Moi ben, pois, Xa dicía eu que non me cadraba moi ben. moito ese O epa. seu acento. Non sei se facer eu Non unha... é típico da muñeira. A ver, Gonzalo atrévese. Gonzalo, a ver. Eu son vasco tamén, eh? Tamén é vasco. é de Bilbao. Un rinche. Moi ben, moi ben. Está de cos caballos. Antonio, ahora toca a ti. Antonio, ahora vou como una faceta de carallo. Ahora toca a ti. Buf, mi madre do ceo, que eu non sei truxa. Tampouco, non sabe. A mí parece moi Eu dificilísimo. tampouco, pero... A ver o que sale dai mi madriña. Fai. Ai, a di que non sabe. Cuidadinho, para nota, Parecíame Se chegas a ver, Ranchera, unha ranchera. que desastre. Non se descarta como aturuxador para o fin de ano que ven. Xa sabes que aquí na televisión de Galicia buscamos aturuxador e aturuxador. Lauriña, a ver, Lauriña. Eu? Sí. Tixa que ti... No, é galloso. Galloso, porque as mulleres son últimas. Eu, Toma ya. eu puxeme por... Bueno, vai. Vale. O mellor é a cara, eh? Bueno, e o sonido lamentable. Técnica hai para isto, Laura. Imos a un tempo. Imos a un tempo. Pero, dúo. jiji. Non vou tempo. Dime tú, Anxo. Como é? Vale. Veña, puximos. Ti vas con I? E tú con que vas? Eu vou con, creo que con O. Soa, vai soa. Eu iba con O, pero... Cun O? Fai no tú. Moi ben. Laura, que prisa? No, ti fai igual que el fixo segoviano. O fago o de Angola, non? É que igual, Claro. un aturuxo angoleño.
Cuidadiño, Outra candidata ao Aturuxo de... Sí. Outra candidata, Eu creo que está moi claro para dar un positivo xeral. Sí. Positivo para Bueno, claro, porque hubo xente que subiu o nivel, Claro, outros diferentes baixámoslo e quedamos na metade, non? E podemos rematar porque o escritor Vicente Risco non era poeta, pero escribiu un poema futurista hai 100 anos, no que xa decía Galicia Forever. E saben como se titulaba o poema? Mira Anxo Guerra, aí vai ese Aturuxo. Está moi dicindo, e ahora como lle tiramos ao profe para que faga un Aturuxo? Bueno, Anxo Guerra, sempre un placer. Moitas Divertímonos con algo tan importante como é a nosa lingua. E además, fanola querer e iso é o máis maravilloso. gracias. As cousas que entran polo corazón son as cousas que se quedan así. Maravilloso alumnado. E para os que Bueno. votamos de menos a escola, esta é a mellor das clases. Sí, señor. Gracias. Gran profe. Que importantes son os mestres, os vos, claro. E os malos tamén, pero bueno. Todos deixan algo positivo, non? Bueno, atención porque temos...